Cando a Axencia Estatal de Meteoroloxía lanza un aviso de borrasca, todos sabemos o que significa. Ventos fortes, precipitacións abundantes e inestabilidade meteorolóxica. Pero sabemos que dende o punto de vista científico? Nós somos Leire Sotelo e Uxío Solla e imos vos falar sobre este fenómeno atmosférico. O aire cálido, que pesa menos que o frío, ascende, dando lugar a zonas de baixas presións, por debaixo dos 1020 milibares. Estas zonas de baixas presións son as borrascas. Ao ascender, o aire cálido arrastra vapor de auga. Este, ao chegar a zonas máis frías, arrefría. Isto provoca ceos anubrados e precipitacións. Cando estas baixas presións son moi continuadas, as borrascas son moito máis fortes. Estas son as borrascas que teñen nome, pero quen decide o nome e para que? Dáselles un nome propio ás borrascas porque para os meteorólogos e a xente xeral é moito máis fácil seguir as borrascas e tomar medidas de precaución. Este nome, polo menos en Europa, decideu o Grupo Suroeste Europeo, formado polos servicios meteorolóxicos de Portugal, Francia, Bélxica, Luxemburgo e España. Os nomes das borrascas seguen unha secuenciación alfabética. Por exemplo, o 2 de abril do 2024 nombrouse a borrasca Olivia, mentres que o 7 de abril do mesmo ano nombrouse a borrasca Pierre. As letras O e P son consecutivas. Agora, unha vez exposta esta información, imos realizar un Kahoot para comprobar os coñecementos asimilados polos nosos compañeiros.